A ver se houber algún morto interesante. Hostia. Morreu este. E non era máis novo que mí. Era máis novo que mí. E morreu, E mira, tiña 3 fillos, Pois eu sempre pensei que tiña 2. E tiña 3. Boa, mozos! Home! Que tal? Venga, chegas tarde. Que ves? Do centro médico outra vez? Non vou estar ali sempre. Xa foi unha semana pasada, chega de ver. Non sei, como tomas ti agora máis pastillas que de nos lacasitos. E logo, de onde ves? De buscar os netos. Acabáramos os netos. Era que non me deixaxe acabar, Funos buscar solo para que a netiña se cambiara de roupa e o neno collera o clarinete. E agora xa quedan ali. Ir na escuela de música e ela no taekwondo. E logo, dou cheo de rapazes. Teñenme escravizado. Techon sin parar, E dentro dunha hora vai-me buscar outra vez e o caralho. Xa vexo que faste kilómetros por netos, sí? Fago máis kilómetros con tas. Xa te digo que sí. Teño pensado xa montar un taxímetro e cobrarles. Xa sintonicei algunha vez o ramo de taxa. Que tens que coñer un taxi, diz, e logo abriuches un coche? Non, digo que fago eu máis kilómetros por netos. Calgún taxa. E os netos, sí. Xa sei do que me fala, sí. Os netos, sí. Eu tamén teño que levar a Claudia á escola. Os lunes, os mércoles e os xoves. Ou, espérate, os lunes, os martes ou os venres. Bueno, ahora non me acordo. Teño que apuntar un papel, onde me teñas que hacer? A nós nunca se nos viña a buscar nadie. E 4 veces ao día. Para ir para abaixo, e a pé. Non había tal cousa de transporte escolar, nada. Comedor escolar, nada. Íbamos á casa e a pé. E as actividades extraescolares. Acordaste cales eran? Vou acordar. Guarda las vacas. Vai car vacas. Neno, vai buscar a ferrera para mexer a perruna. Home logo. E as rezas para os conexos. Neno, meta a leña. Carreta a auga. Esas eran as actividades extraescolares. Bueno, fixeron sobre como hoxe. Ou chovera ou nevara. Estamos falando das nevadas. Sí. Que non ten que ver con nevadas agora, Sí. As nevadas. Ai, as nevadas antes. De que falamos, só? Las nevadas antes. Nada que ver con a laguna, nada que ver con a laguna. Aquí está, velo, un papel. A ver como era. Los lunes, mércoles e xoves. Non me escacera. Acordábame. Mira, estos dos netos. Sabes ben o que é. E ti, Alfonso, moita sorte tes, É porque teño tanta sorte. E a mí. Que día hoxe? Ai, a Claudia dormir, dame na escola, ai, dormir. Non corras que non estás pa correr. Dixécheme antes que hoxe iba a tua muller por ela, non corras. Ai, é verdade, ai, Dios mío, que susto, Dios mío. Ai, pobre criatura, xa estaba vendo ali soliña na entrada, pobre criatura. A muller pensaba que ves, non? Estaba-che dicindo que ti tes moita sorte. Porque teño tanta sorte. Home, ti nunca te tes que ocupar do teu neto. Iso é verdade, a min con neto nunca me tiveron escravizado. Mira, ás veces, mesmo penso, digo, así como, non marchará a miña filla para París, carai, cando o teu fillo, é que queda louco, carai. O meu fillo está en Roma. En Roma. Está en Roma. Que lindo fillo! Que vive en Roma. En Roma? En Roma. Logo fui ali traballar no agro. No agro? Si, o teu fillo é agricultor, non si? O meu fillo é enxeñeiro agrónomo, Enxeñeiro agrónomo. E traballa para a FAO, que é a Organización das Nacións Unidas para a Agricultura e Alimentación. Pero ti estás seguro que non é agricultor? E non vou estar seguro que é o meu fillo. Pois eu xuraría que era agricultor, É enxeñeiro agrónomo.
enxeñeiro agrónomo. Pero non, En Roma. En Roma, fai falta Italia se vai traballar no banco. Bueno, Enxeñeiro agrónomo. o que sobra aquí terra para traballar, hombre, cada vez hai máis menos labreros para traballar. Señor agrónomo. Agricultor. Agricultor. Labrego, corna. Enxeñeiro agrónomo, Salvador, enxeñeiro agrónomo. A ver. Xa fai tempo que non ven por aquí o teu fillo. Pois claro que fai tempo que non ven por aquí. É que son xente moi ocupada, ocupa un posto moi importante, ten moita responsabilidade, moitas cousas que facer. Logo, pode-lle facer unha visita. Poder podo, pero xa digo, teñen moita responsabilidade. Ademais, que aínda que fora tampouco había ver ao meu neto. Ai, non, é logo. Está na universidade. Olha, na Universidade de Columbia, en Nova York. E saca moi boa nota. Moi boa nota. Pero, como quedamos? Está en Roma ou Nova York? A ver. Como pasa o tempo, Home, claro. Como pasa o tempo, dicir que o teu neto xa está na universidade, Que dío? Que dío? Pasa o tempo. Que o tempo pasa voando. Sí, pasa cagando minutos. Xa o veo. Eu non sei para caralho temos a merda do Valis. Aquí, mira para aquí. Velo, aquí o tes. Espera. Olha aquí. Velo a línea. Mira onde están os jugadores, velo. Sí. Aquí e aquí. Sí. Nadie pisa a línea. Roubaron o partido, era gol legal. Sí. Ya eso que lle pagamos unha fortuna ao Negreira ísima. Sí, pero escolta. Como quedastes? Home, gañamos. No, como a caralho chegamos. Home, pero era gol legal, Pero ya esta xente volveuse tola, pero esta xente que di. Non me tocan os textos. Que ahora a ti tamén che gustou o fútbol. O fútbol, non, home, estes do Centro Dramático Galego que tolearon. No, Que pasa? Que din que fan unha reinterpretación da gata sobre o tellado de zinc e que a gran innovación é que rompen a cuarta parede. Non é innovación. Pero, os teatros sempre teñen 4 paredes, sempre digo eu, senón non habría que pagar a entrada. A nai que te pariu, Salvador, A nai que te pariu tamén, ti. A ver, o da cuarta parede é de toda a vida. Fíxose sempre. É unha maneira moi efectiva de sacar ao público a ilusión creada pola obra representada, para que non se deixe levar demasiado polo relato emotivo. Sí, é confrontalo co feito de que está vendo unha ficción creada, inventada e, sobre todo, manipulada polos creadores da obra. Vamos, isso é de toda a vida. Non sabía eu que che gustaba tanto o teatro. Senhor, eu vou te dizer máis. Atende. No Belén fago sempre de pastor. Sempre de pastor. Sí. O de Neno Xesús. Sí, dixo a miña nai que la facía da Virxe María e o de Neno Xesús. Veille ben o de Salvador. A ver, rapaces, seamos serios. Eu non teño nada en contra de que rompan a cuarta parede. Pero facelo cunha obra de Tennessee Williams é que me parece unha farsa. É unha farsa. Que di? Que romper a cuarta parede cunha obra de tenis é unha farsa. Tenes de Barça non, o partido foi contra o Atlético. O tener que xogar en segunda, joder. Oite, sabes que é morrer? Non, cabrón. Coño. Espera. Coño. Non sei nin que estaba mal, Foi morrer. Yo lo tiña no cero. Non esperaba ben anos. Non. E ti sabías que tiña 3 fillos, ou? Non. Sempre pensei que tiña 2. Os tiña 3. Que dío?
que tiña 3 fillos. 3 fillos, pero só tiña un. Tiña 3. O agricultor en Roma que é máis logo. A ver, non, el non. El señor amor cristianamente, su esposa, hijo. Oh, que non era máis novo que nós. Era máis novo que nós. Oh, pois eu pensaba que tiña 2. Tiña 3. Bueno, pois tiña 3. Ai, ano de paciencia. Está-me acordando. Eu non me acordaba de dicir. Eu non fui má mañá ao banco para pagar a excursión de jubilados. Non houve maneira. Complican as cousas. De unha maneira. Resulta que hai que pedir vez. Hai que pedir vez para fazer o pago dos quinceros. A ver, é como non pediche vez, xa que estabas ali. Non se pode. Todo un negocio. Hai que pedila por teléfono. Ai, por teléfono. E xa para que non me esqueza, xa vou pedir agora. Tiña aquí apuntado o número nun papel, non hasta me reña a muller ali na casa. Nada. Xa vou pedir agora e ao caralho. Moi ben. E xa pagacho. Eu xa fai días. E logo vai que pedir vez. Non, eu eso fago todo por internet. Non me toca la coma, porque non ter ni microondas na casa. E tes internet. No. Nin microondas, nin internet. Todo iso é demasiado perigoso. O microondas provoca cáncer, E o internet chupa os datos. Chupa os datos persoais. E despois véndenlos a Rusia e a Corea do Norte. E vai ti ver que fai o Putin e o Kim Jong-un cos datos. Vai ti ver. Chupa Internet chupa os datos persoais. E despois véndenos. E ademais, con todo isto da inteligencia artificial estáse volvendo todo como moito máis, como che diría, moito máis intelixente, será logo. Ten que ser. Pois eu vou chamar logo. Espera unha cousa. Ti dixeche na mesma frase dúas cousas que non poden ser. Unha, que non tes internet porque é perigoso, e outra que pagache por internet. E que pasa, Alfonso? Non, eso pagou o meu contable. Ai, claro, algúns poden ter contable. Que di? Algúns que poden ter contable. Pero non era agricultor. Mira, vou chamar. Hai as rodillas, Hai as rodillas. Tudo é contra onde é. 9, 4, 5, 7, 2. A la cola. Poñen con unha máquina. Está empezando con toda a letanía. Jalejo! Jalejo! O jalejo! Jalejo! Pedir hora para pagar os 15 euros da excursión de jubilados. Que digo pedir hora para pagar os 15 euros da excursión de jubilados. Que digo pedir hora para pagar a excursión de jubilados, que son 15 euros. Non me entende, caralho. Que non. Agora pensa que me chamo caralho. Pois sí que está boa a inteligencia artificial este. É ti gracioso. Estás un pouco gracioso. Ai, non, agora tenho un contrasinado. Teño aquí no papel. 1, 4, 0, 2, 1, 9, 5, 4. 14 de febreiro de 1954. Pero esa é a túa data de nacemento. Normal estás que te apuntar o papel.
fai falta tal. O que pasa é que nunca me acordo que é a miña contraseña. Además, como non me vou acordar, a 14 de febreiro de 1954, sabe, calquera. Que diso? Que di? A data de nacemento! Ah, 28 de junio de 1955. A tua non, a miña. Ai, meu fillo, peço unha, sabes ti? Pa que me pides? Que se casei, ó. A ti non che pedi nada, que eu saca que a ti non che pedi nada, meu cara. Pero pa que me pides, ó? Non che pedi nada, estou che pedi. A macona. É colgou. É colgou. Olha, se non dei pagado a excursión de jubilado. Que dis? 15 euros de excursión. Oh, maneiro. oh, é verdade que eu também tenho que fazer o passo. Já somos escardía. Olha, non te arreglado. Non te arreglado. Colgou-me antes de poder confirmar. Aburren-te ao caralho. É igual que te vou dicir á filla que pague. Vei polo internet e eso dame unha rabia. Dame unha rabia pedirte estes favores. Dame unha cuna. Pero bueno, hai que baixar a orellada. Xa está, pagado. Fixen un bizu. Un bizu. Que dis que pagaxe a excursión co teléfono? Claro. Home, Olha, xa pasaría a hora. Ai, caralho, tranquilo. Tenho que ir polos retos. É malos que non vou fazer a filla. É bro. Vamos. Bapaste-o. Voume, Salvador, voume. Mas vou fazer a filla a cenar. Bueno, que dios? Ai, a Claudia, ai, Dios mío, que non me encear. Vamos lá. Ti quedas aí? eu ainda vou quedar un manaco, ainda vou aproveitar para chamar ao meu fillo. O teu fillo é o agricultor? O agricultor. Pois, dalle saludos da miña parte. E niña se fai falta que chuva lá por onde está aí, porque aquí estáse todo moi seco, fai falta moita auga. Ala, veña, ata mañá. Ata mañá. Bueno. Ainda que, pensando ben, son xente tan ocupada que... Eu que sei, ao mellor non me colle o teléfono, mellor non o chamo.